E finalmente desbloqueamos un paquete de incentivos para adquirir solo industrial máis barato e máis fácil de pagar en Galicia. Hai solo industrial disponible, 2,8 millóns de metros cuadrados, casi 1000 parcelas en 50 parques empresariais. A pesar da baixa actividade económica, seguimos percibindo que hai demanda de solo industrial e, de feito, no ano 2012 vendimos máis solo industrial que no ano 2011. Non obstante, queremos axudar e queremos acompañar aqueles que queran arriscar e que queran invertir en Galicia. E por eso aprobamos un plan de incentivos para facilitar a adquisición de solo e para abaratar o prezo do solo industrial na comunidade autónoma. Para que os emprendedores saiban que teñen solo accesible a súa disposición, 3 millóns de metros cuadrados, para que os emprendedores saiban que teñen mecanismos para abaratar o solo industrial, entre un 5 e un 50% de rebaixa no prezo do solo industrial, e para dar facilidades de pago, para facer pagos aprazados e para dar posibilidades de constitución de dereitos de superficie ou de aluguer con opción a compra. Todos estos decisións son as que forman parte do paquete para incentivar o solo industrial, a venda de solo industrial e a constitución de empresas na comunidade autónoma.